Son Enrique Mallón, secretario xeral de ASIME, da Asociación do Metal de Galicia. Bueno, pois basicamente o que presentamos hoxe é un proxecto solidario, un proxecto que ten como objetivo final fabricar alo menos 1000 batas solidarias, batas que van a ser empregadas por centros hospitalarios sanitarios. Nós somos unha empresa de confección de pel que non ten demasiado que ver con isto, pero que en estos momentos estamos realizando este traballo de forma solidaria e queremos colaborar en este proxecto de forma solidaria aportando o noso pequeno gran área.